Porque decirlle a alguén que queres que é un repugnante soaría moi forte. Esta historia do meu neto, ao que non lle gustaba nada do noso, estaba se volvendo un repugnantiño de carácter. Un día regaleille un libro moi especial e isto foi o que pasou. Despois de demasiado noso. Pero fican axuda. Quen crees, meu pai, que debemos ser noso tan dentro e nos emocionamos dicindo malo será, se chove que chova, e fai un sol de caralho. O que nos hacen as vaguas cada vez que estamos longe, nos inventamos a morriña. O noso empeza nas apertas, no coliño e no mandil da boa. E quen crees que fai o feitizo para que as andesas empecen entre ellas e para repetir, e repetir? E que aguantemos a temperatura da auga, co fría que está. Todo iso é cousa de meigas. E quen crees que inventou o embruxo do iño e da iña? Todo o que leva iña e iño forma parte do noso. Os sentidos tamén, pero sentidiño. E non che pareces despeitoso que non haxa cobertura nos bosques? O que quedes en batería, de sol ou unas alboradas para que poidas disfrutar de verdade. Estoy desa música, non me mentí, pero leva o noso toque, unha fría verbeneira de Repugnantiño. Hola, como te chamas? Repugnantiño, sabes a linguaxe de signos? Sí, aprendí no internet. Sandra, me viste entrar? O equilibrio entre o novo e o de sempre. Veña, imos bailar. Pero eu non sei. Xa verás, iso lévase ben. A verdade é que o noso é moito. Sabes como se agarra? Traducireiche e agarrarei ben forte. Démonos conta de todo o que temos. Valoremos o noso. Disfrutemos